A lingua poética de Xela sorprende desde o inicio. Ningún dos seus analistas deixou de reparar neste aspecto que se refiren aludindo pois, a súa renuncia á gramática ou a que rompa a gramática. E eu, que son gramática, discrepo radicalmente. Xela ten moi presente a gramática, esgota recursos gramaticais, percibe instintivamente non só as regras que existen, senón as que puderan existir, e explota os seus recursos máis alá de límites nunca antes navegados. En definitiva, xoga coa gramática, xoga coa lingua e xoga connosco co noso desconcerto. Só os máis grandes son quen de facelo desde dentro do sistema e sen dinamitaren a gramática. Compren dominio naturalmente, dominio pleno da lingua, fondo, dende a raigaña, e unido tamén pois, a unhas doses naturais para ter un instinto lingüístico e, sobre todo, tamén moita xenialidade. E Xela todo isto tiña o grado superlativo. Non me refiro só aos seus xogos fonéticos, os xogos de palabras logradísimos. Falo, sobre todo, das súas moitas creacións léxicas baseadas en recursos de que a gramática dispón, que ten a dispor da creación de todos os seus falantes. Falo das moitas creacións léxicas, botando man sempre de recursos que existen e que están ao dispor da lingua e da creatividade dos seus falantes. Por exemplo, se podemos formar adverbios en mente como caladamente, por que non decir tamén empuxadamente? Se nós temos macular e, sobre todo, inmaculada, por que non habemos poder decir tamén inmacular? Por que non crear de intemperie intemperiar? Ou, por exemplo, crear novas construcións. Por exemplo, cando di el non existe e eu son e existo, que ven a querer decir eu fago que el exista. Como digo, xoga co noso desconcerto diante da súa gramática e con iso apela ao noso sentir máis íntimo e convídanos a reflexionar.